Imaxes como a esta, de contedores ateigados de lixo, son bastante habituais en diversas zonas de Portosón, Muros ou Noia. A situación vense padecendo dende hai máis dunha semana, cos prexuizos que isto conleva, fundamentalmente malos olores e problemas de salubridade. E máis en pleno verán, con temperaturas por riba dos 25 graus. Os problemas de saúde pública hai que engadirlle tamén a mala imaxe que a situación está a provocar. E máis co elevado número de turistas que estes días visitan a comarca. Bueno, sí, es un poco incómodo, sí, tener la basura tan cerca del pueblo, con lo bonito que es el pueblo, las playas tan bonitas que tiene, tan maravillosas, la verdad es que no ayuda. Ao parecer a situación é máis complexa naquelas zonas máis afastadas e de difícil acceso, lonxe dos cascos urbanos, aonde non pode acceder o camión pequeno, que é un dos que permanece actualmente avariado. A empresa FCC, que xestiona o complexo medioambiental de Serbia en Lousame, lamenta as incomodidades que esta situación supón para os veciños, culpando como a único responsable a Mancomunidade Serra do Barbanza, que segundo ela leva 5 anos retrasando a renovación da flota de vehículos de recollida, o que deriva nestes problemas no servizo.